Pois a realidade é que non. O que adoita pasar é que non sabemos ler as sinais que nos dá o noso corpo. Ao ser un proceso totalmente novo e complicado identificar que é e que non é unha sinal. A chegada da adolescencia tamén aparecen cambios físicos que preparan o noso corpo para a chegada da menstruación. Aparece o botón mamario e comezan a crecer os peitos. Comeza a crecer pelo no pubis e en outras zonas do corpo. Darás un estirón e comenzarás a redondearte en determinadas zonas do corpo. O pelo e a pel volvense grasos e comezan a aparecer esos molestos graniños. Aparece o olor corporal, a vulva crece e cambia o seu tamaño, pero o signo máis identificativo é a aparición do fluxo vaxinal. É unha secreción moi parecida ás mucosidades, pero que sale da vaxina. Ten a función de mantela húmida, limpia e sana. No momento que aparezca o primeiro fluxo vaxinal, metede unha compresa na vosa mochila.